tardes a todas as persoas aquí presentes. En cumprimento dos estatutos, imos a chantar outro lugar de memoria. Esta volta o acto é incompleto porque o alcalde négase a que coloquemos a placa na entrada do cemiterio. Descoñecemos o porqué, non nos di o motivo. O pasado 25 de setembro deran autorización para colocala. Uns días, 10 ou 12 días despois, denegaron. O alcalde e os seus colaboradores máis fiéis fixeron todo o posible para que este acto non se fixera. A nosa firmeza, o non aceptar que a placa se colocara nun sitio invisible para a ciudadanía, fixo que o alcalde viñera a Pereiró o pasado xoves para facer declaracións que non poden pasar sin ser contestadas. Venimos aquí 2 veces al año desde hace 35 años, otros empezaron hace 10. A nosotros nadie nos da lecciones. Pois ben, Abel Caballero, que leva 35 anos vindo aquí, cada quen de nós leva dende que nos asesinaron os nosos pais, dende moito antes de nacer. Sí que podemos e debemos darlle leccións. Non somos humildes, pero non somos imbéciles, nin estamos dispostos a bailar o son que él nos toca. Temos dignidade, a nosa e a dos nosos pais asesinados. Pode vostede decir o mesmo? Levamos anos coa injusticia dentro, décadas enteiras. Que non nos den leccións, por favor. Nós non estamos aquí a facer ofrenda ninguna. Isto non é o día de difuntos. A nosa vida tería sido moi distinta de non ter sido víctimas do terror, do terrorismo fascista. Non podemos permitir que a estas alturas volvan a humillar aos nosos mortos. Non queremos as súas muestras de sensibilidade con la recuperación de la memoria histórica. Non serven de nada. Hai causas as que aún ten que unirse sen ningún tipo de condicións. As causas obxectivamente xustas. Ben pensado, non te quero dar leccións, alcalde, porque non quero chegarme a ti nin sequera a 3 metros. Unha cousa pido, non utilices ese tonillo liberal e condescendente para falar dos asesinados do fascismo, sobre todo cando se está a negar a súa visibilidade. En novembro de 1936, e de acordo coas autoridades eclesiásticas, o bando de Franco na Guerra Civil, a España de Franco, establecía que nos muros das igrexas de todas as parroquias se inscribiran os nomes dos soldados que caíran en defensa da cruzada e vítimas, como se decía entón, da revolución marxista. Os nomes que aínda hoxe lucen na pedra de moitas das nosas igrexas. Acabada a Guerra Civil e na paz incivil de Franco, os vencedores seguiron axustando contas cos vencidos, lembrándoles onde estaban os patriotas e onde estaban os traidores. Rúas, prazas, escolas, hospitais, de pobos e cidades durante moitos anos levarían o nome dos militares golpistas e de dirixentes falascistas de primeira, segunda e ata terceira fila. Aqueles nomes e aquelas inscripcións eran parte dunha historia que se nos contou durante 40 anos, dunha historia coa que o dictador impuña coa man de ferro do seu réxime o silencio sobre o que pasara e o que lles pasara aos que loitaran por defender a República. Morto xa o tirano, é hora xa de que morra tamén o silencio sobre a memoria dos vencidos na guerra e na posguerra. Sabedes que se pasou da dictadura á democracia facendo unha sorte de pacto polo olvido, que non é outra cousa que un pacto polo silencio. Sabedes que aínda hai moita xente que di que hai que deixar en paz os mortos, pero vos sabedes que non debemos confundir a paz co silencio, con estar calado. Non, porque a paz, a verdadeira paz, a paz de espírito, non ten que ver co silencio, ten que ver coa xustiza. E nunca hai xustiza no silencio. Hai xustiza cando se sabe e se di a verdade. Acaso poden estar en paz os mortos sobre os que se botou lama, terra e olvido? Poden estar en paz os seus familiares que non teñen un campo santo, non quira poñer unhas flores ou non quira verter unhas vaguas por un familiar soterrado quizás algunha foxa descoñecida?
non poden estar en paz mentras haxa memoria non, senón olvido, porque olvido é a segunda morte para os que xa morreron por defender a República ou por non amosar demasiado entusiasmo co novo réxime franquista. Non os volvamos a matar, que vivan na nosa memoria. Velaí a tarefa das asociacións que loitan por recuperar a memoria, como a que preside Telmo Comesaña, a Asociación Viguesa pola Memoria Histórica do 36, e a tarefa dos historiadores, como a min. Temos que saber de todos estes nomes, temos que saber dos nomes dos que sofriron a represión naqueles anos escuros, e temos que encher con eses nomes e lugares como este a nosa memoria de coñecemento histórico verdadeiro para lle transmitir as novas xeracións, unhas xeracións ás que lle queremos dar unha educación democrática e verdadeiramente coñecedora do seu pasado. Todos, por saúde mental, por dignidade, por xustiza e ata por rigor histórico, temos dereito a coñecer a verdade. Un año y pico antes del golpe de Estado, mi bisabuelo, al lado de mi bisabuela, Teresa Hermo Millán, enterrada en este cementerio, fue junto con otros 4 hombres a la Unión Soviética para conocer de cerca y in situ el paraíso de los trabajadores. A su vuelta hicieron publicidad y diversas charlas sobre las ventajas de dicha propuesta política para la clase trabajadora. Esta vinculación con el mundo sindical le supuso a mi bisabuelo problemas con las autoridades, por lo que fue detenido en distintas ocasiones. Lo consideraban un peligroso líder revolucionario, ya que dentro de un grupo profesional como el de los tranviarios, su colaboración contribuía a colapsar todo el transporte de la comarca. El 30 de julio de 1936 fue detenido. La importancia, entre comillas, de su detención hizo que se iniciaran de inmediato las gestiones necesarias para llevarlo a juicio lo antes posible, de forma que 2 días después, y a puerta cerrada, se decide la constitución del tribunal que lo juzgaría y el abogado de oficio, militar, tal cual marcaban las normas. Al día siguiente, sin tiempo material para que su abogado leyera la documentación y menos aún para preparar una defensa, se lleva a cabo un juicio. Era de muerte. Una vez ejecutada la sentencia, su cuerpo fue entregado en el depósito del cementerio de Pereiró, donde su encargado debería hacerse cargo del cadáver hasta el día siguiente, comprometiéndose además a que nadie dispusiera de él sin autorización precisa de la autoridad militar. Lo que yo tengo claro es que el pozo que nuestros bisabuelos nos dejaron hace que, aunque no siempre estemos de acuerdo, hay algo que siempre nos une, y es el respeto y la libertad de expresión. En el verbo armonioso, transustanciado en música para darnos a dimensión exacta dos camiños, los ventos e solpores, las mañás transparentes de las escuras noites da intrahistoria. Pasade caladiño, estades diante a fala,